5. Sí, señor presidente, sei que non é a cuestión, pero a min hoxe vaime permitir, como representante eleita dunha Cámara de Representación, que exprese a miña solidaridade con persoas que, como a min, foron eleitas democráticamente e onte, nun acto delirante que demostra a falta de separación de poderes deste réxime do 78 que está finiquitado, pois foron enviadas á cadea. Polo tanto, hoxe aquí, eu o que quero comezar dicindo é solidaridade con esas persoas e dicir que a represión de ideas non cabe nunha democracia. Hoxe viñamos a falar de orzamentos da Deputación de Lugo. En Marea, como é ben sabido, é contraria á existencia das deputacións. Por certo, unha idea que tampouco cabe na Constitución, a eliminación das deputacións, mas non é delito defendelo. Mantemos esa solidaridade coas persoas elixidas democráticamente onde encadeadas e dicimos que nos terán en fronte a todas as demócratas. Neste proceso de criminalización de ideas, pois non cabe máis... Señora Vázquez de Rao xa manifestou a súa solidaridade, efectivamente así se fixo tamén na anterior sesión, pero lle pregaría que xa vaya o tema. Pois, consta en acta a solidaridade do grupo de En Marea cos detidos. Consta tamén en acta que estamos en contra das deputacións, que loitaremos por cambiar este réxime político, incluída tamén a necesaria supresión das deputacións e racionalización da administración en Galiza. E a respecto dos orzamentos da deputación, xa que non se produce esa comparecencia, nos tiñamos unha serie de liñas con propostas para trasladar á Deputación de Lugo, e farémolo chegar por outra vía, xa que non se comparece nesta sede. Gracias, señora Vázquez Verao. Por el comentario popular.